No capítulo de hoxe entramos no concello de Castro de Rei, situado na provincia de Lugo, un contorno paradisíaco onde, aparte das paisaxes largacias, podemos atopar castros e megalitos impresionantes. Hoxe imos compartir tempo e saberes no fogar dun muiñeiro moi retranqueiro e tamén dun carpinteiro moi creativo. Caseimos 23 anos, conocemos no colegio case, fomos ao colegio juntos, a empatar cousas que vamos tal, empezamos xa tal, pois fixen a mili, e pois ao dir da mili xa foi cando me casei, xa foi cando tivemos un pequeno que hasta tuve mal suerte que me morreu aos 8 días ou 10. Deu-lle unha meningitis, claro, daquela noiva hablando da hora, e falleceu. Pero temos unha filla que xa ten 43 anos. Estuve sempre aquí. Eu, cando me casei, encima, ao casarme, o padriño foi o alcalde de Lugo, un Ditro Basanta, que era o padriño da miña esposa. E bautizarnos de pequeno, estaban de caseiros alá a Zúmara, e bautizaran, e deso veu a boda, estuve sempre me dixo, se queres ir para Lugo, estou de alcalde, non é problema, pero claro, aquí había o ganado este, e dixo, non, que daí non por aquí vamos seguir traballando, seguimos por aquí, seguimos sempre, ben. Facía gadañar na erva, e salía pues, de noite ás 6 da mañá e viña ás 11 da noite, todo o día zumbando ca máquina por aí delante. Aquela sí que se traballaba, que agora non é diferente a cosa, agora hai unhas máquinas que levan uns tratores con 3 chismes que se adelantan muchísimo, e ali era días enteros gadañando. E de inverno, de bravo, todo o bravo, era demasiado. E segar, e mallar, íbamos mallar polas aldeas, botábamos un mes mallando. Que agora xa non hai eso. Levo moito facendo nesto, moito tempo facendo nesto, cestos, angazos e todas as cousas estas. É unha cousa que me gustou sempre, vas de feiras, e ves, e esas cousas, pasas o tempo moi ben. No momento estou contento, pero claro, os anos agora xa se fastidian un pouco. Cando nos casamos, o meu pai xa non traballaba, pero traballou toda a vida de carpinteiro, facendo cestos, angazos, facía carros, facía grades, facía de todo. E ela empezou con ele, e gustaballe, e foi a maneira que máis ele non sabía facer os cestos, nin facer as angazas, e despois tampouco non é tonto, e foi dándolle, e a fixos a facelos, e a fixos desde iso fixos sempre, e iba con eles ás feiras, mentres puideron, e agora vai el solo. Bueno, a vida na aldea é moi suqueta, é moi... Bueno, para min foi esclava porque estuve sempre na casa porque sempre cuidei persoas maiores, cuidei a meus pais, cuidei a meus sogros. E claro, ele salía, pero eu non podía salir, tiña que estar sempre... Bueno, salía algo, pero moi pouca cousa. Entonces, bueno, nunca me pesou, foi dura, pero sempre tivemos que comer, gracias a Dios. Hai que traballar máis que noutro sitio, que non hai un día. Non se pode, o que ten ganado non pode ir a ningún sitio porque todos os días é o mesmo, pero bueno, alguén tamén ten que estar aquí. Bueno, non quero dicir que esteña namorada como cando me casei, que non é iso, pero é o cariño que poño que é moito máis grande aínda. A namorada sí que iso non é, quero eu porque non estaría con ele. De verdade. Ele non sei se me quer a min, senón, pero me gusta, así que por algo será. Fomos a feira, empecé hai 53 anos, e fun todos os anos, e ali era maravilla, que estaban esperando que chegase a feira con as varas, con os bastóns, para a xente viña os cestos, viña unha señora de Ourense, isto xa hai moitos anos, claro, daquela, pero viñan todos os anos, me encargaba 20 ou 30 cestos, de madeira, para leválos para unha cousa de fruterías, e pintábamos en chios de tiña os presentes, hai ali en Lugo tamén, ali na Camiño Real, hai ali unha frutería que ten cestos dos meus ainda ali. Hai muchísimos anos, e vendíase muchísimo varas, cestos, eso era demasiado, anciñas, todo eso, moitos se ten vendido. Que agora, claro, son que se perdendo moito, pero bueno, a xente lle gusta de comprar unhos bastóns, unhas caiadas, unhas artesanas, fao caiadas de carballo, do lado, feitas á mão, todo, e gustalles esas cousas, e vendese, ainda se vai vendendo. A madeira, máis ben, faise de castaño e abidul. As angazas e iso máis ben de abidul, os cestos e castaños e pino. Traballase moito pino, eu vou comprar lá a Mimenta e ali a Castro de Ribera de Lea, a Castro de Rei,
que é unha serra que teñen, e vou buscar cada pouco, vou buscar material, e pois fago aquí todo, mangos e todo, fago aquí todo, madeira de... Mas ben pino e a abidul, e castaña tamén. Castañas a xente quere mellor os tetos de castaña agora porque para derrizar e para esas cousas quedan máis bonitos. Ten 73 anos. E en 73 anos fuches 8 días de vacacións. Sí, fomos varios días. Fomos varios días para dar unha voltiña, podía tanto. A Madrid iba moitas veces. Buscar un amigo, un veciño noso aquí. Iba todos os anos buscarlo e levalo. E tiveron un accidente moi grande co coche. E depois pediu a mí se levaba, e depois xa me chamaba para ir a buscar e iba a levar todos os anos a Madrid. Hasta aí 7 anos como rei. Digo, todos os anos levalo a buscarlo. E vamos para lá cargado de patacas, noces, mazás, castañas. É un muiño que comenzou a traballar co comenzo do século pasado, e bueno, me abriu no seu pai Germán Fernández, que estuvo aí traballando hasta os 60 anos, ou 65, e logo despois pillou no seu fillo Ignacio, que está rematando a súa etapa na vida, e, bueno, non sabemos quen é o que remata a etapa na vida, pero, bueno, son 85 anos, e parou de moer, pois, hai 7 ou 8 meses. Dependemos máis a veces dos veciños que dependemos a veces da familia. E iso de vernos, pois, segundo nos levantamos, pasamos o día xuntos, e foi un privilegio pois ter a esta veciñanza tan boa e, sobre todo, a un Ignacio como este, non? Hai de todo. Hai xente xoven que veñen por aquí, que paran, que preguntan e que están con eles, pero, bueno, normalmente a xente xoven está noutro mundo, non? Outro ambiente que non tuvemos nós hai 60 anos, 70, non? Pero, bueno, sigue habendo xente que sigue escuitando a esta xente, por suposto. Esta xente que foi un referente, que foi un exemplo para a nosa comunidade. Sin duda, isto non solamente estou falando de muiñeiros, senón ferreiros, zoqueiros, carpinteiros, en fin, albañís, todo foi unha referencia e un exemplo na nosa comarca. Nací no 36, o 5 de febreiro, nací no tempo da guerra. Polo ano 50, mira, pasouse, moita xente pasou mucha fame de pan. Non había. E nosotros, como tíamos muiño falta de pan, nunca tuvíamos a rastrobar. Naquela época, meu pai, por ser bon, equivocouse. Tiña 35 fanegas que podía vender, que daquela valían a 1000 pesetas, que xa eran a salvajada 1000 pesetas daquela. E xa vende, vendeuse por aí un lugar a embazar polas 35.000 pesetas. E el prestou-nos, viña a xente chorando a cabo del, que tiñan fillos que non tiñan que dar de comer, e prestaba o trigo, algún volveu, e o outro non volveu máis. Houve xente que lle agradeceu o ben que lle fixo. Outra xente non lle agradeceu nada. Antes, por exemplo, non podías moer o trigo que quixeras para cada casa, según as persoas que había. Había unhas cartillas e cada persona tocaba uns tantos kilos, xa non me acordo, e dali non podías pasar. De cando empecé a moer, mira, era moito pior que agora. Eu nunca fun eso. Tiñan que ir cavar ao monte. E recoller a erva, gadañala con a gadaña. Agora que fan? Sentados no trator e xa está. Iso cambiou moito, Pasa que nunca estamos contentos. Daquela era esclavo. Chegar o trigo con fouciño, á mão. Agora xa non sembra trigo ni nada. Agora, maíz e erva é o que se sembra. Cando era recoller a erva, había que ir polo mediodía, canto máis sol cantaba. E por revolvela
cunha horquilla, e agora devolve ao tractor e fai tudo. Despois xa veu un adelante moi grande, xa viñeron eles de fazer as pacas, xa eran adelanto, pero agora xa as pacas xa non valan, agora ten que ser rolos para que os cargue o tractor. Pero daquela había que cargalos ao lombo. Antes, por exemplo, reunión xuntábamos nos mozos aquí, non había aquelas discotecas, non había nada, e aquí estábamos aí juergueando e tal, que agora logo nada. Xa non hai xente tampouco. Aquí houve moita xente. Acordou nestas casas, neste grupinho de casas, 27 personas. Eu xa somos 2. E a xente foi morrendo, e morreu, e acabouse. A morte, eu non teño medo que cando veña, que veña. É que já ter medo, aunque non tiñas medo é igual. A esos non se pode escapar. Aquí é un cerrado, aquí 2 cerrados, aquí 3 cerrados, aquí 4 e aquí 5. E depois sobre deste cobrabas. Será un cerrado, serán 2, serán 3, serán 4, serán 5. O moinho deu-me moita alegría. Por qué? Non sabes, relacionabas-te moito ca xente. Viña un, falabas con el, viña outro, contabas outro conto, viña outro conto. Sinteste solo ás veces? Non, non tens aquela alegría que tiñas. A belleza que moi jodida. Non xa o verás. Ignacio, eu quería darche as gracias. Eu non hai de que. Bueno, sabes que aprendín de ti hoxe bastante. Eu aprendicho. Pois sí, O que aprendiche de mí. pois aprendín a estar sorrindo a pesar dos problemas, amigo. A vida é difícil, pero hai que sorrirlle. Con chorar non faz nada. É tanto. Eu vou dormir un pouco. É durmo. Pasar o día con seres humanos como Ignacio e Florencio faiche descubrir esa xente que rega e mantén vivas as nosas raíces e a nosa memoria histórica. Faiche ver que pasamos de seguida do ferrado ao clic, e iso non é malo, claro que non, pero sempre e cando saibamos sempre o que foi un ferrado.